En nome do Conservatorio Profesional de Música da Coruña, teño a honra de darlles a benvida a este pequeno acto. Grazas por estar presentes, pois a pesar de ser un acto breve, é moi significativo para o noso centro. Atopámonos hoxe aquí, día 27 de novembro, enmarcando a nosa acción no Día Internacional contra a Violencia de Xénero, o pasado 25N. Non se trata somente dunha data no calendario, senón que é recordatorio da nosa responsabilidade como centro educativo e como institución cultural. Este é un momento concreto nun percorrido polo que camiñamos curso tras curso. Temos a sorte de contar cunha comunidade consciente, sensibilizada e responsable coa xustiza social que nos permite traballar en prol da coeducación. Cedo a palabra á miña compañeira Lidia Espido, coordinadora do equipo de igualdade do noso centro. Boas tardes. Bueno, neste conservatorio temos como obxectivo ensinar música e fomentar o noso amor á música, pero tamén ensinamos valores porque queremos que os nosos alumnos e as nosas alumnas aspiren non só a ser grandes profesionales de música, senón tamén as mellores persoas posibles. Consideramos que as ensinanzas artísticas poden ser un medio perfecto para facer do noso centro un centro modelo baseado na tolerancia, na igualdade, na liberdade e no respeto, e no que non teña cabida ningún tipo de violencia. Por iso creemos que actos como este importan, xa que son accións que nos sensibilizan, que visibilizan. Hoxe o CEMUS únese a moitas accións levadas a cabo esta semana para conmemorar o 25N. Hoxe o CEMUS posicionase de maneira pública e de fronte en contra a violencia de xénero. E hoxe o CEMUS recorda as vítimas, que por desgracia son as protagonistas. Así que pido vos aquí agora un minuto de silencio por elas, en recordo delas. Moitas grazas. Fai case un ano, a nosa Coordinación de Igualdade recibiu o Premio Concepción Arenal, outorgado pola Deputación da Coruña. Polo noso traballo, bravísimas, un traballo en prol da igualdade. A nós foi un premio que nos dou moitísima ilusión, foi un orgullo, e ademais supuxo un apoio económico que nos está a permitir a traballar nesta liña. Hoxe temos a sorte aquí de contar ca presencia de Sol Agra, deputada de Igualdade da Deputación da Coruña. E queríamos agradecerche, Sol, ese premio otorgado no seu día e tamén que asistas hoxe aquí a este evento tan importante para nós. Dolle a palabra a Sol Agra, deputada de Igualdade. Bueno, boa tarde a todas e a todos. Eu teño que agradecervos a vos o convite a participar nesta estrea mundial dunha partitura, ademais, que nace con unha implicación feminista, non, por parte deste equipo do Conservatorio Profesional de Música. Nosoutras, que é un himno para coro e piano e que nace aquí hoxe, pero vais espallar polo mundo. Esa é a nosa idea. Esta peza original da gran compositora Sofía Oriana, con texto da nosa gran poeta Dores Tembrás e con unhas maravillosa ilustración de Agustina Suán, as que teño que parabenizar pola implicación e a calidade desta peza, e con ela, sobre todo, as mulleres que impulsaron esta iniciativa, todo este equipo de igualdade do Conservatorio do CEMUN, porque segue sendo preciso visibilizar e espallar sororidade ante o avance dos discursos machistas e negacionistas cada vez máis da violencia de xénero. Porque a violencia contra as mulleres continúa sendo estrutural, enraizada nesas relacións de poder e na desigualdade, por iso poñer fin á violencia machista debe ser un dos obxectivos irrenunciables e prioritarios de todas as persoas que formamos parte desta sociedade. Como decía, eu estou especialmente preocupada por ese avance dos discursos negacionistas e das correntes reaccionarias
que pretenden disfrazar o machismo como elección ou estilo de vida, con movimentos como os que se están espallando nas redes sociais e que difunden, sobre todo, entre a nosa mocidade, entre as rapazas, unha perigosa idealización da sumisión feminina, da dependencia económica e desa volta aos roles de xénero tradicionais. Estes discursos non son inocentes, forman parte dunha estrategia que pretende conseguir un retroceso global que tenta desactivar o feminismo e perpetuar as desigualdades. Así que a violencia machista ahora adopta novas formas, non só a física, sexual ou económica, senón tamén esa simbólica e digital. E combatela require educación, como aquí estades demostrando, pensamento crítico e tamén políticas públicas con perspectiva feminista, porque todas as persoas, toda a sociedade temos un papel nesta loita. Por iso ten tanto valor esta iniciativa do equipo de igualdade do Conservatorio Profesional de Música da Coruña, porque demostra o compromiso do alumnado, das profesionais, de toda a comunidade educativa, familias incluídas co feminismo e a xusticia social. Quero parabenizalas tamén, como xa dixeron antes, porque non tiveron a oportunidade de facelo públicamente, como gañadoras do Premio Concepción Arenal do ano pasado a proxectos educativos en igualdade por ese Bravísimas na música, que foi un proxecto que o xurado valorou sobre todo por a súa transversalidade e interseccionalidade e que permitiu tamén informar, divulgar e potenciar o repertorio de compositoras de todas as épocas a través de concertos, audicións, actividades, grabacións, publicacións tamén nas redes e documentos oficiais do centro, coa participación de toda a comunidade educativa, a fin de reverter tamén unha realidade en relación á educación con perspectiva de xénero, porque, como en todos os ámbitos, históricamente, as mulleres músicas tamén foron invisibilizadas, desapareceron dos libros académicos e os seus méritos foron opacados polos dos seus compañeiros homes, en moitos casos nunca chegaron aos currículos de estudos. E iso tamén é unha forma de violencia de xénero, esa invisibilización histórica. Así que agardo que o voso traballo e implicación feminista siga sendo a referencia que precisamos e que este himno sexa para nosoutras todas, derrubando tamén as fronteiras e chegando o noso apoio e solidaridade a todas as mulleres que son vítimas agora mesmo de violacións dos seus dereitos humanos, tamén en xenocidios como o palestino, en conflitos armados onde as mulleres son usadas como arma de guerra, como está pasando no Congo ou en Sudán, en países onde os seus dereitos xa foron totalmente eliminados, como en Afganistán. Por eso, debemos cantar todas a coro este nosoutras, no que as mulleres exiximos vivir sin medo, libres e iguais. Moitas grazas. Moitísimas grazas, Sol, polas túas palabras e polo apoio institucional ao traballo que tratamos de impulsar dende o ámbito educativo. É unha honra contar hoxe coa túa presenza. Retomamos agora o fío central deste encontro. Tras a pausa respetuosa e o noso acto de homenaxe, sabemos que o silencio non basta. A memoria e a condena son imprescindibles, pero para nós o 25N exixe unha resposta activa e permanente. Dende a Coordinación de Igualdade, cremos que a nosa responsabilidade non se limita só ás aulas, senón a usar o poder da arte para xerar conciencia e esperanza. Por iso naceu esta iniciativa, a necesidade de crear un himno, unha obra que non só condene a injustiza, senón que una as nosas voces na exixencia dun futuro de respeto. Hoxe culmina este proxecto tan especial para nós ca presentación da obra Nosoutras. Esta creación foi posible grazas ao talento e ao compromiso de dúas grandes artistas que quixeron estar hoxe con nós apoiando a causa. É unha honra presentar a escritora e autora do poema Nosoutras, Dores Tembrás, que está aquí sentada. E a Sofía Oriana Infante, compositora e autora da música que hoxe teremos a sorte de escoitar. Deixo agora con moito gusto a palabra a Dores Tembrás.
Boa tarde. Eu o primeiro que me gustaría facer hoxe, neste 27 de novembro, é agradecer o convite a participar neste proxecto. Cando a equipa de Igualdade contactou comigo e me falou da proposta, a ilusión, a emoción que estaba do outro lado era puro motor. Como non aceptar ese convite? A pesar de que era todo un desafío, porque si ben é certo que eu escribo poemas, nunca me enfrentara ao desafío de escribir un himno, que ademais Sofía, a compositora, tivo a magnífica idea de dicir que sería o himno feminista histórico mundial. Baixo ese título eu tiven que poñerme a escribir. Foi un placer traballar con vosoutras ao longo destes meses. É unha sorte estar hoxe aquí, esta tarde, no CEMUS, para estrear esta peza. Algunhas das mulleres da miña vida están hoxe aquí. E cando pensei de que maneira podía unirnos a todas, sabía que elas tiñan que estar presentes, que esas mulleres anónimas tiñan que protagonizar este texto. Hai nel moitas chaves das que non falarei agora, pero se me permitides, si direi que hai algo que se empuña neste poema e é a irmandade. Nosoutras somos ecuación imposível, man, fronte, corazón, arqueiras que o tempo despregan. Tensamos a noite, xuntas a carón, preto contigo, cerrados de luz, custodian cada paso. Collidas da man trazamos un novo firmamento, estrelas bordadas como detentes, deciden o seu fulgor. Descoida, aquelas gárdannos os seus corpos interliñados neste camiño de silvas. Custodian bóvedas invisíveis, sortes ventureiras. Ningún punto se desvían da traxectoria. Abandonamos o medo máis medo de terra unxidas, ser a frecha que todo o atravesa. Nosoutras somos a nosa propia benzón. Nada, eu vou ser moi breve. Simplemente quería, ao igual que as miñas compañeiras, agradecer este voto de confianza en min para participar neste proxecto Tríada de música, texto e ilustración. Grazas a Dores tamén por ser o primeiro. A verdade é que é super fácil e fluido de musicar, é un poema moi musical, moi auténtico, e, bueno, tamén agradecer o apoio institucional por parte da Deputada de Igualdade. Sobre a música, dicir máis que obvio que está inspirada nas palabras de Dores, tamén ese sentimento de hermandade de que falabas, non? Tan importante da unificación para a loita común, con unha mensaxe tan potente, tan importante na sociedade de hoxe en día. Tamén representado, por certo, no discurso de Sole, moi de acordo coas túas verbas. E nada, quixenlle aportar un pouco de forza, de enerxía, que é sempre necesaria para a loita. Quería tamén dicir que para este futuro que queremos construir, que é moi importante non esquecer, para evitar esta situación actual que comentaba a nosa deputada, non esquecer os pilares do pasado, das loitas das mulleres do pasado, de todo o que temos hoxe en día gracias a elas,
Polo tanto, tamén un agradecemento a estas mulleres do pasado que loitaron por nós para que podamos falar, opinar, estar facendo actos como este hoxe en día. E, por suposto, grazas aos rapaces e rapazas, que seguro que sai xeñal, sinto moito se foi un tostón ou o que fose, pero, bueno, grazas polo vosso esforzo. Moitísimas grazas. Agora sí, chegou o momento, preparámonos para a estrea absoluta de nosoutras.